Xa chegou, xa está aquí a sección de José Luis, o meu... Ala foi un dos meus trebellos favoritos, Bueno, dito isto, xa estamos de novo na mellor sección da televisión mundial, os truquiños de cociña deste home, do meu querido José Luis. Imos deixar de lado que acaba de escangallar totalmente o meu trebello de hoxe e imos cos teus truquiños, José Luis. Por cal queres empezar? Bueno, vamos a empezar con tema que a nós non nos gusta moito, diario estar cortando cebolas de tal e cual, porque chorar todos os pero días. emocionaste, Chorar todos os días é un Pois mira, atraso, un día poste posas as gafas de buzo e picas como un tolo. Correcto. E picamos para varios días. Efectivamente. Como estes están E vamos picados. dar un xeito de manter Hombre. a nosa cebola como acabada de picar durante Exactamente, días. claro. E chegar e saca a porción aceitada. Eu vou rescatar o meu trebello mentres ti... Vai o home rescatar pa un que medianamente... cuidado ca cabeza. Rompeu. Venga. Por un con 95 compro outro. Oi, avisa... Vale, temos a cebola metida na bolsa, non? Exactamente. Aplanamos ben aplanado. Moi ben. Aplanamos ben aplanado. Moi ben. Collemos un coitelo. Un coitelo. Non é para cortar, máis que nada é para facer as porcións. E faz porcións. Claro, vamos porcións. Así máis ou menos, para o que consumas ti, non? Normalmente, para as cousas que consumas ti, e vía. Iso que? Poñemos nunha fuente e ao congelador. O congelador. E despois de congelado, Aí mirade temos. o resultado. Mira, collemos a porción A que queiramos, porción de cebola que ti queiras, metémoslo na tisola co aceitiño e tal, e se empeza a eso sin problema ningún. Con eso, con allo, con perexel, co que nos dé a Co- gana. exactamente, E o de fresco. chorar todos os días. Acabouse. Eña, imos con outro truquiño. Vamos a ver. A A ver, xente que non lle gusta a pel, ao pescado, é moi fácil de sacala. Por exemplo, esta... Será para ti. Porque para min sacar Efectivamente, a pel do peixe é unha tortura. Exactamente. Sí, Para bueno, mí, tortura no, pues chinesa. isto é moi fácil. Pero bueno, é fácil. Aí estamos, David, tan de fácil. que José Luis dá por fáciles cosas. profesional. Que para nós son todo un Everest. Pero un segundo, déxame coller un Claro, pano. é profesional, Epa, é profesional. Deixadme coller un pano porque se non queimome. Non te queimes. Valiente sí, pero tonto non. No, continuo. Ti queimándote Home. capaz. Vamos lle botar agua fervendo. Está por botando riba. agua fervendo por riba. Eso, Ademais isto, xa verás ti. Isto vai funcionar, non, José? Hombre, como non vai funcionar? Isto probáchelo algunha vez. Sí. Sí. Mira, e depois hai outra cousa que si queremos, podemos hasta Desespiñalo, non? No, é facer Mira para aí. Ai, mira como A sabe ver. a pel. Home, claro, que Sí, sale sí. de todo, mira. Que maravilla. Mira. É prácticamente sin esforzo. Sí, non, dende esforzo logo. ningún. Mira, aí temos, ves? Aí vai. Mira, Parece o que manteca. ponemos, hai unha técnica de cociña, sobre todo xaponesa, Sí. que é con o aceite fervendo, Sí. moi fervendo, e iso fa moito cos cabrachos ou Ou cos peixes azuis. exactamente. Ja! E é aceite moi fervendo nunha rexiña así e ilo cociñando por riba. Pero iso outro día, non? Dese outro día. E cas escamas. Sí. E pónselle as escamas e chup. Así, sí. Póñese para arriba, Sí, póñese- Home, se che botan póñese locas. auga fervendo por riba, a min tamén se me No, pongo o a pel aceite para arriba. non lle digo nada. O aceite... Vale, queda riquísimo. Escaldado. riquísimo. Mirade que ben quedou o peixe Sí, sen sin problema, sin pel ni de funcionou ningún tipo, perfecto. mira. Limpiño, limpiño. Imos xa co último truquiño, que este é o que menos felle teño eu. Que é facer un baleiro caseiro. No, Ademais rima e todo. Pero eso Baleiro caseiro. Eso chupas tipo do bote. Pois veña, pero hai o que nos vas a amosar é a conservar os nosos alimentos, os nosos mira, produtos na casa. o problema Veña, que se estropea moito o alimento é o aire. O oxígeno, o aire. Oxida. Exactamente, oxídanse. Vamos e meter póñense as feo. mondas da pataca, non? Sí. As codias da pataca que cociñamos Que, antes. exactamente, unhas codes que quedaron aí. E imos facer un baleiro caseiro. Exactamente. Nunha bolsa destas de... Hermética, non? hermética destas de
de congelado, que Congelado. xa temos todos na casa. Sí, sí. A ver se lo posto ben. Aí. Sí. E agora que? A ver. Pues todo expectante. A ver, ó. Aí está. No, espera, que ainda non Non se puxeche ponga ben. nervioso, hombre. Ai, espera. Xa está. Que agonía, listo. xe. Listo. E metemos unha palliña. Metemos unha palliña. Eu o da palliña madriña. non o vexo claro. Bueno, Eu isto Tiene non o máquina do estou vacío, vendo ainda claro. non estás vendo claro. Mira, hai que A ver. Pechar ben o ben, hermético. pesar ben E agora hermético. que? E agora que? E agora chupas da canoa. Ai, xa estáse facendo. Ai. Mira. Están engurrindo todo. Mira. Capacidade Isto é pulmonar o ciencia. noso José Luis, Isto é magia E televisiva. agora, aí estamos. É teso baleiro feito. Está todo Hombre, ben increíble, chupado. Increíble. pero desconfiaba de mí logo. Grande, compañeiro. Aí lo temos, Espectacular, mira. Baleiro Aí Caldeiro. lo temos, mira. E que mellor maneira de rematar a sección que con este trucazo do meu querido José Luis e para a semana máis truquiños e se pode ainda mellores. Algo que decirlles a xente da casa? Pasade o mellor posible. Facedeme caso. Biquiños e apertas. Fenómenos, uns auténticos Desde logo que fenómenos. sí. Bueno, Rocío, antes de marchar, queremos lembrar que hoxe recibiu xa pois o seu funeral o noso compañeiro Xosé Manuel Piñeiro.